porque non teño can. Mi hábito de fumar. Eu vou quedar na casa porque non teño can. Min hábito de fumar. Pero hoxe quero patatillas, pero hoxe teño fame de patatillas. Ai, non sei que vou facer. Se sair ao balcón, se sair ao balcón e tirar unha festa, a xente que está baixo. Oxe